Boas tardes, damos comezo ao pleno extraordinario de hoxe, día 4 de decembro. Primeiro dos puntos da orde do día é a toma de posesión como concelleira desta corporación pola lista do Partido Socialista de Galicia PSOE de dona María Rocío Mariño. Dou a palabra ao secretario. Buenos días. Vou comenzar dando lectura a credencial da concelleira remitida pola Xunta Electoral Central con número 3241, rexistro de saída de data 13 de 10 de 2025 a favor de dona María Rocío Mariño. Credencial de concejala don Eduardo Calvo Rojas, presidente de la Junta Electoral Central, despido la presente credencial expresiva de que ha sido designada concejala del Ayuntamiento de Fisterra, A Coruña, doña María Rocío Mariño López, por estar incluida en la lista de candidatos presentada por el Partido de los Socialistas de Galicia PSOE a las elecciones locales del 28 de mayo de 2023 en sustitución por renuncia de don José Marcote Suárez. A los efectos de su presentación en el Ayuntamiento de Fisterra, Coruña, despido la presente en Madrid a 13 de octubre de 2025 Eduardo Calvo Rojas, presidente de la Junta Electoral Central. Asimismo, deixase constancia que a credencial foi entregada a interesado o día 17 de 10 de 2025 e no expediente consta registro de intereses bens patrimoniais e registro de intereses causas de posibles incompatibilidades a relación de actividades, ambos os dous de data 17 de 10 de 2025. Acto seguido, para cumprir co establecido no artículo 108.8 da Lei Orgánica 5.985 do 19 de xullo do réxime electoral xeral, o señor alcalde presidente procede a tomarlle promesa ou xuramento baixo a fórmula establecida no Real Decreto 707/1979 do 5 de abril, polo que se establece a fórmula de xuramento en cargos e funcións públicas. Xura ou promete pola súa conciencia e honor cumprir firmemente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? A vista do anterior, dona María Rocío Mariño adquire a plena condición de concelleira da Corporación Municipal do Concello de Fisterra. Vale, pasamos pois ao segundo punto do día. Proposta de aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior. Turno de intervencións. Procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade, queda aprobada. Vale. Rocío non está por supoñer que se ve perfecto. Vale. Entonces, 10 votos a favor e unha abstención. Terceiro punto, ditame sobre a aprobación de solicitude da Comisión Heráldica da Xunta de Galicia de apertura de expediente para a elaboración da proposta de escudo e bandeira oficiais do Concello de Fisterra. Este é un requerimento formal que nos pide a Comisión Heráldica para iniciar os trámites para dotar de escudo e de bandeira ao noso Concello. Entón, é un requerimento formal que nos piden, é unha aprobación do pleno da corporación, entón, é simplemente eso. Non sei se alguén quere intervir. Eu sí, se non intervenir. Alternativa dos veciños manifestase a favor da apertura do expediente para que Fisterra consiga ter un escudo e unha bandeira oficiais, unha entrada a esa posibilidade, así pois votaremos a favor de que se inicie o expediente. Vale. Ben, mirade, eu, sinceramente, ao noso grupo parecenos unha falta de respeto que se trae isto aquí con tanta urxencia e tanto teatro. Moito máis tendo en conta todos os problemas que ten o Concello de Fisterra, que se atopa sumerxido nas irregularidades e nas ilegalidades. Mirade, señores do Partido Popular e demais grupos, o Concello de Fisterra atopase inmerso nun caos absoluto, onde prácticamente todos os contratos están en situación irregular e ilegal.
Isto non o digo eu, senón que tamén vos lo pode decir o secretario interventor, se así o considera. Que veñades vos aquí, agora, co tema do escudito e da banderita, se é o que nos faltaba por ver neste pleno e neste concello. Pregunten vostedes pola calle a cantos fisterráns lle cambia a vida para mellor que o concello teña un escudo e unha bandeira oficial. Como se cambiar o que temos na actualidade fose mellorar en algo o municipio ou a vida dos veciños. Bueno, isto ao mellor, non sei, vos serve a vos para contentar algún votante voso que tedes aburrido e leva anos con este tema. Non sei, noso grupo vai a ter. Nós consideramos que, evidentemente, hai moitas cousas máis importantes, pero non é por urxencia ni nada, simplemente un punto do día que consideramos que é interesante para o municipio que por fin poda ter un escudo na bandeira oficial, así como outros concellos da contorna, xa o teñen desde fai décadas. Entón, bueno, consideramos que non temos por que ser menos, é unha das cousas que consideramos gustaríamos levar a cabo, gustaríamos facer, dotar o noso concello deso, e por iso traemos, nada máis. Xa, pero realmente para nós hai moitas cousas que son de moita máis importancia que traer a pleno isto que se temos o escudo, non o temos, non sei, non o vexo tan urgente como para traer a pleno cando hai outras cousas en realidad que son, sí, de moitísima importancia para traer ao pleno aquí da corporación e debatilas e votalas ou non. Que é iso, pero bueno. É simplemente abrir o expediente. Xa, iso sí. Nós imos votar a favor, lógicamente, é só simplemente abrir un expediente, entón, non temos motivo por non votar a favor. Bueno, creo que fixestes unha xuntanza cos portavoces para informar sobre isto. Non sei se hai algún boceto, algo xa. Mandouse volver a... Viñeron a facer unha reunión os encargados da elaboración do tema da heráldica e citei a todos os portavoces, todos os voceiros dos grupos. Teresa estaba fora neses días, entonces, sí, pero como quedaron de volver a vir a facer... De todos os xeitos isto é un trámite. É un trámite formal para que se poda meter por... Porque, ademais, creo que a normativa está que se abra, o sea, que se abra, que haxa unha apertura de expediente, non, que, por lo tanto, nós... Eso, simplemente. Despois haberá meses de traballo, volveremos a darlle voltas e todo, e xa... Bueno, nós, se non puñedes unha jabota ou un aguilucho, estaremos de acordo. Non é gai. Hai que lle poñer un pouco de humor tamén á política. Nós vamos a votar a favor. Procedemos entón a votar a favor. Abstención. Queda aprobado entón. Cuarto punto, ditame sobre a proposta da Alcaldía de aprobación da nova política de seguridade e de información do Concello de Fisterra. Pois isto é para alcanzar a certificación de conformidade co Esquema Nacional de Seguridade, a Diputación mándanos aprobar, entre outros documentos sobre os que se está traballando, a política de seguridade. E por iso traise isto aquí a pleno. Xa se ten traído outras propostas, pero bueno, esta é a que toca ahora, é un requerimento formal, para que sacar adiante. Intervencións? Sí. Bueno, xa o fixemos no 2024, co que correspondía, non deixa de ser unha obligación legal, ineludible, e ao mesmo tempo é unha ferramenta estratégica para protexer dereitos da cidadanía e a propia imaxe tamén institucional do Concello.
Ademais, reforza a modernización administrativa e a confianza na tramitación electrónica, algo xa exixible no marco da administración digital. A Alternativa dos Veciños votará a favor. Mira, no referente a esta proposta non consta informe do secretario, polo menos que eu vexa na documentación que se nos achegou. Nós, por lo tanto, imos abster neste punto. Non me parece mala a proposta que se presenta, pero falta o informe do secretario. Entonces, eu vou abster. Nada, nos vamos a votar a favor porque é casi unha obligación telo e, bueno, vamos a votar a favor. Procedemos entón a votar, votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Punto 5. Dictame sobre a proposta de acordo de aprobación do proxecto modificado da obra Mellora do Viario da Rúa de San Martiño da Baixa, fase 1. Esta é unha obra do pós do ano 2022, que, bueno, hubo varios problemas, e se plantexaron no pleno anterior tamén, e agora, por fin, temos o informe sectorial de patrimonio favorable. Entón, bueno, como último trámite, pois hai que traer a pleno, porque é un modificado para conseguir, bueno, pois dunha vez que quede lista esta obra, non? Que, xa como digo, foi do pós do ano 2022, e, bueno, ainda estamos a voltas con isto. Turno de intervención. Xa no pleno anterior indicamos cal foi o problema, que ven dado por un aumento de obra que se realizou para chegar co pavimento ata un muro de contención dunha vivenda que, cando se redactou o proxecto, non estaba contemplada esa obra, nin nada existía deso, pero no momento de realizarse, pois encontrámonos co muro de contención dese terreo retranqueado e hubo que facer ese aumento de obra. Patrimonio non autorizou cando se foi a certificar a obra, e agora, bueno, estamos neste punto no que o Concello trae a pleno o proxecto do modificado deste viario para que se cumpran os condicionantes de patrimonio e se poda certificar, recepcionar a obra e pagar ao contratista da executor. Por todo isto, votaremos a favor para que se poda dar por rematado o expediente e poda realizarse o pago a quen realizou a obra. Sí, vale. O noso voto vai ser en contra. Xa expuxen no pasado pleno os motivos. As cousas non se fan como corresponde e logo hai que estar continuamente con modificados. As cousas hai que facelas ben. Empecen vostedes por cumprir o que asinaron no seu día e traen a modificación da RPT ao pleno. Por que non a trae? Por que non cumpre co acordo que se firmou no seu día? Estou seguro de que se tivésemos un arquitecto funcionario de carreira en vez de arquitectos mareantes que anden a facer falcatruadas e encher os bolsillos con beneplácito e participación dos políticos de turno, estas cousas non pasarían nos proxecto tras proxecto e obra tras obra. Sempre pasa o mesmo. Entonces o meu voto vai ser en contra. Esta é unha obra do pós do ano 2022, o sea, moito antes da entrada deste goberno actual, entón, bueno, é un requerimento que hai que facer para conseguir sacar isto adiante, pagar ao contratista, etc. Entón, iso é... Sí, pero as cousas hai que facelas como procede, non facer as cousas sempre da mesma maneira, malamente, porque sempre se fan de mala maneira, é o que che expuxen, e despois hai que andar facendo modificación de crédito, e todo o demais. En todo sempre pasa igual, nunca se fan ben as cousas. Xa está, o meu voto vou votar en contra. Procedemos entón a votar, votos a favor. Perdón. Queres intervir? Sí, bueno, que é un pouco repetitivo, o sea, é que, vamos a ver, esta obra xa é do goberno bipartito, do 22, estamos a voltas, xa a hora toda a modificación, non sei que, bueno, por unha parte parece unha tontería, pero se o patrimonio di que hai que
que había que facer esa modificación, pois hai que facela. E a ver se xa dunha vez rematamos con este conto. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor. Procedemos a votar a favor. Abstencións. En contra. O sexto, moción presentada pola concelleira do BNG, Teresa Fernández Martínez, relativa á reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Procedes a ler, Teresa? Que? Procedes a ler? Sí. Bueno, vou a empezar xa a exposición de motivos porque un cabezamento, pois, todos aquí nos conocemos e estábamos no nombre, neste caso, e xa paso de... Neste 2025 cumprironse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Desde entón, grazas á presión da movilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houve distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente. O sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crisis económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores as aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada das e dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revictimización, falta de financiamento e persoal para os fin, e en ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impuñar mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas, no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018 e 2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina á prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o Goberno galego foi descasando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando os servizos. Así, no período 2018-22, os centros de acolida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas e tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas profesionais e o BNG, no ano 2024 a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servizos públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servizos públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode depender de empresas multiservizo vinculadas ao Partido Popular como Eulen ou OEHAL.
e os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son un alerta sobre as carencias de recursos que están en mans privadas. Neste 2025 cumprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servizos públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servizos públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar ou a violencia machista e que privatizar e desmantelar os servizos públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No 2024 foron asasinadas, segundo as estatísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen, e no que vai de 2025 varios feminicidios e intentos de feminicidio en Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable, constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, por tanto, as institucións deben reaccionar reforzando os recursos e servicios públicos. Por estes motivos, a Corporación Municipal do Concello de Fisterra denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos e o aumento dos recursos do sistema de protección e atención ás vítimas. E, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as mobilizacións do movimento feminista galego. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a adoptar as seguintes medidas: a atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. 2. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega dos CINS, dos centros de información á muller, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de ratios mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo e de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación dos centros de información á muller. E 3. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación este servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Asinado, teño que recordar que tamén en abril deste mesmo ano, cando ainda estaba o anterior goberno, xa presentáramos tamén unha moción solicitando a Xunta a creación dunha valedoría de igualdade, non sei se recordades. Nese mesmo pleno tamén no punto da pregunta e pregunta, preguntamos se existía no Concello un protocolo de prevención e actuación frente ao acoso sexual no ámbito laboral. Non sei se antes contestaronme que se estaba mirando e tal, e normalmente a Diputación sole ter ese
eses protocolos, entón podense, e se non, pois eu tamén o teño tamén no... E, bueno, non nos dan resposta, esperamos que as mocións que non estén, que non as queden nos caixóns, e bueno, non nos dan resposta, e hoxe para máis sin repos había unha noticia, por exemplo, da Xunta, pois, ameazando con deixar de protexer a vítimas de violencia machista se non hai acordo sobre a Policía Autonómica, e advirtille ao Goberno Central pois, de que coa baixada de efectivos pois, que non será posible prestar servicios que non sexan de competencia autonómica, non? Por lo tanto, pois, bueno, iso tamén é violencia institucional. Pensamos que é inaceptable e que as mulleres e as nosas vidas non somos moeda de cambio polos desencontros que haxa nunha negociación co Estado. E, bueno, repito, a Xunta ten que poñer máis recursos públicos para facer fronte á violencia machista e que pensamos que con campañas de lacitos morados e mesas nos mercados para regalar camisetas ou bolsitos, pois xa está, e entón penso que esa é a única política que ten a Xunta para afrontar esta lacra e non pensamos que debe de ser un pouco máis serios e, como digo, poñer máis recursos públicos para facer fronte precisamente á violencia machista. Nada máis. Bueno, comenzando por o tema do protocolo, hai un protocolo no Concello que estaba caducado desde o ano 2021-22, correxame, por plan de igualdade. Entón, reactivámoslo e estamos neso. Está caducado foi uns cuantos anos e hai que non pode ser caducado, non? Entón, bueno, eso, pois, a raíz do 25N, pois sí que nos metemos con ele e estáse niso. Despois, referente ao que é o tema da moción, eu penso que é un tema moi serio, o sea, é un tema que nos incumbe a todos como sociedade. Este grupo, en numerosas ocasións, xa dixo que están en contra de todo tipo de violencia, tamén da violencia machista. Entón, por lo tanto, o que non estamos a favor de moito das exposicións de motivos que contén esta moción, que ao final é o que estamos votando, non? Non creemos que o Partido Popular intenta poñer mecanismos de control ideolóxico. Non sei moi ben que significa isto, casi que prefiro ni sequera saber, porque creo que está fora de contexto, e fora do que é o tema da moción. Non estamos de acordo nesto. Negacionismo, tampouco somos negacionistas, de feito acabo de dicir o plano simples. O sea, por lo tanto, eu penso que esta moción, bueno, o tema, eu creo que todos que estamos aquí estamos, bueno, en contra de todo tipo de violencias, tamén da machista, pero, por a nosa parte, dentro do noso grupo, vemos a exposición de motivos moi sesgada, non a vemos veraz. Como estamos votando a moción, vamos a estarnos. Gracias. Bueno, primeiro, fago referencia a algo que dixo agora Luís, o alcalde. O plan de igualdade non ten nada que ver co plan de prevención do acoso no traballo, non ten nada que ver, son dúas cousas completamente diferentes. O plan de igualdade xa se leva, eu penso que é algo que se renova, pois xa hai cauces para facelo e axudas, porque iso costa caro, xa vai dentro do seu da súa línea. E o acoso sexual no traballo é outro protocolo que nós habíamos solicitado o modelo, bueno, habíamos solicitado a axuda da Diputación, pasáramos o modelo. Eu penso que aquí nos funcionarios ou traballadores do Concello poden vos facilitar eso xa que tiñamos solicitado e adiantado. A moción en contestación, bueno, en contestación non, a intervención pola moción presentada pola concelleira do BNG, Teresa Fernández Martínez, temos que decir que a violencia contra as mulleres penosamente sigue existindo.
e pode chegar a ser unha realidade insoportable para quen aparezca. Consideramos que é necesario reforzar as ferramentas que permitan acompañar, proteger e axudar as mulleres vítimas de violencia machista, e iso pasa inevitablemente por dotar con máis medios humanos e materiais os servizos públicos para este cometido. Os recursos actuais en atención social, psicolóxica, xurídica e de protección prova é de que son insuficientes. Hai que ter en conta que invertir en igualdade e en protección non é un gasto, senón unha inversión en convivencia, en libertade e en futuro. Cada euro que se dedique a erradicar a violencia machista é unha aposta por unha sociedade máis digna e máis xusta. Por todo isto, nós vamos a votar a favor da moción. Vale, por parte do noso grupo, ojalá non fora necesario presentar esta moción, pero a realidade a día de hoxe indica justamente o contrario. Entón, como non pode ser de outra maneira, vamos a votar a favor da moción. Non, vamos a votar a favor. Procedemos entón a votar. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Actividade de control, punto 7º, resolucións ditadas pola Alcaldía para recoñecemento, non sei se tedes algo que dicir, foron enviadas a todos para preparar o pleno, intervencións. Punto 8, resolucións ditadas pola Alcaldía contra as obras para ser efectuadas pola intervención, igualmente. Pasamos entón ao punto 9, rogos e preguntas. Intervencións. Bueno, vou a formular unhas cuantas preguntas, espero que non sexan moitas para vostede. En canto ás obras da UFD pola queima do transformador do campo, no pleno anterior dixo que rematarían as obras en 15 días aproximadamente. Pasaron 60. Sabe a que se debe este retraso e cando estará solucionado definitivamente? Sí, tuveron problemas, retrasos, etc. A nova fecha que nos dan foi o día 15. Deberían empezar a sustituirlos, a quitar os postes de Federico Ávila, Mixirica e dous máis. Ese non, o outro, non sei agora mesmo onde está. Bueno, vamos a quitar 3 dos 4 postes que hai o vindeiro día 15. Tuveron problemas do seu traballo, sinceramente non sei que problemas poderon ser, pero bueno, van con retraso, nova fecha que dan o día 15. A seguinte pregunta fago unhas posicionantes. Cando a Alternativa dos Veciños chegou ao goberno, encontrámonos co pabillón precintado por risco de derribo. As obras estaban adxudicadas polo anterior goberno do bipartito e había concedida unha subvención nominativa da Deputación da Coruña por importe de 200.000 euros para a execución das obras. Nos realizamos a obra, que se conseguiu volver a ter un pabillón en decembro de 2023, 5 meses despois do inicio das obras, xa pudo ser utilizado para os seus fins tras unha inversión de máis de 400.000 euros. Quedaba pendiente a adecuación dos aseos e vestiarios, para os cales solicitamos 2 subvencións á Xunta de Galicia, que foron denegadas porque a Comisión de Valoración da Xunta non as considerou necesarias, otorgándolle unha baixa puntuación e quedando fora da subvención. Ben claro estaba que as necesidades do pabillón, aínda que non invalidaban o seu uso, eran de todo necesarias. En eso estábamos traballando nós, cando nos botastedes fora. Así que alégranos a nós, que se pudera adecuar ese espacio de aseos e vestiarios. A pregunta é, canto costaron esas obras? Foi tramitado algún expediente de adxudicación coa súa correspondente retención de crédito ou como fixeste dese proceso? Sí,
Nos, o 19 de agosto, chegamos ao goberno, visitamos o pabellón e encontramos con que había un caso bastante grave de saúde pública ali nas instalacións do pabellón. Entón, isto, incluído a que viñeron varios vecinos solicitando para realizar diversas actividades e eventos, démonos conta que nesas condicións non podíamos ceder o espacio a ninguén. Entón, o que fixemos foi solicitar orzamentos a diferentes por dúas vías, non? Unha o tema da instalación de fontanería, porque facía falta poñer unha válvula mezcladora, unha en cada, porque, a legionela, que é o caso de saúde pública que hubo, entre 50 grados e 30 grados, pois é cando se desarrolla. Entón, para cumprir cos estándares de sanidade e erradicar esta bacteria, pois dixéramos que a partir a unha parte da instalación tiña que chegar a tanta temperatura, outra tanta, etc. Entón, contactamos primeiro con dous profesionais, un damos un presupuesto moi elevado, outro menos elevado, creo que recordar que eran 4.700, como era necesario, pois fixose a instalación. E, por outro lado, contactouse cos outros profesionais para o que é a reparación de paredes, pintados, revestimentos, etc. E tamén pedimos varios orzamentos, aquí creo que foron 6 ou 7, e tamén era un importe de 4.400, creo recordar. Entón, pois, como facía falta facelo, máis ou menos dixeron, había uns plazos marcados tamén pola inspectora de sanidade, que era o 5 de novembro, o cal non chegamos, e o día 3 solicitamos unha prórroga á inspectora para que viñera a revisar, e ven o pasado día 27. Martes día 2, sí, porque ao final era a partir do 27, pero vin o martes día 2. Entón, como quería tamén empresa, pois foi o que se fixo, restaurouse, agora está en condicións para alargar, por exemplo, a comida do cáncer, que tamén estaba un pouco a expensas de ver como se podía facer para que estivera todo en condicións. A inspectora de sanidade tamén dixo que ese problema que estaba máis ou menos erradicado, controlado, foi o que se fixo. Ese problema de saúde pública que xa o atopamos nós e actuamos neso e tamén pasou os controles sanitarios, fixamos tamén unha actuación, pero eu refírome que entón vostedes fixeron sin ningún tipo de procedimento as obras de acondicionamento. Procedimento que te refieres, pedimos de procedimento administrativo. Aí eu supoño que non ides a mando do secretario, que se forades, pois a vos aconsellaría e vos diría e vos guiaría de como tedes que facer, porque o fixastedes sen seguir ningún procedimento. Eso podedes facelo nas vosas casas, pero non no concello. Boca seguinte pregunta, porque non espero resposta a algo que se fai mal, pois hai que asumirlo e listo. A seguinte pregunta, o expediente 2025/G3/561 recolle o contrato menor para a prevención e defensa contra os incendios forestais a través de tratamentos preventivos mecanizados. En data 6 de outubro de 2025 dictou vostede unha providencia que nos acompañou a documentación do Pleno, que propón a adxudicación da prestación do servizo para unha superficie aproximada de 4 hectáreas. O goberno que presidín deixou solicitada unha axuda para o desbroce dunha superficie aproximada de 4 hectáreas, co cal supoño que a adxudicación, pero só supoño que a adxudicación que vostede fixo nesa providencia foi a prestación do servizo a que se refire o expediente indicado e foi para a execución dos traballos solicitados por nós nesa axuda mediante un acordo co distrito. Penso que é así, pero pode dicirlo se esa prestación de servizos adxudicada por vostede se refire aos traballos incluídos por nós nesa axuda acordada co distrito forestal?
se refere vostede ao plan que había, que as marcas de color vermello, que eran as que se acordaron co distrito, sí. Sí, as acordadas co distrito. Esa foi executada, esa prestación, sí. Non se modificou eses camiños. No, había que justificar e todo, e foron os que se fixeron. E foron os que se fixeron. Ben, continuo con outra pregunta. O pacto co Tránsfuga, que serviu de base a moción de censura, recolliu explicitamente a paralización da modificación puntual do Pexón, xa lista para presentar en pleno ou case lista, creo que tiña que informar o secretario, pero o técnico deixou a informada cando nos marchamos do goberno. E tamén ese pacto supón a paralización do Petrich, ambos documentos esenciales para o desarrollo de Fisterra. Ambos puntos firmados neste pacto mantiveronse ocultos ata o momento en que me foi entregado o documento, tras máis de 3 meses desde a súa firma, e solicitado por mí reiteradamente, a pesar de recibir burlas pola súa parte. Bueno, foi a vista estes puntos. A pregunta é: vai a cumplir ese compromiso traicionando así o interés xeral do municipio en favor de quenes podan ter algún interés particular en que eses documentos non se leven a término? A mí me esqueme en especial as mentiras. E o que vostede está comentando é unha cousa que é surrealista totalmente. En que punto deses acordos que vostede di se solicita a paralización? Porque vostede minte a xente. É que eu non entendo. O que ponía aí, senón, ao mellor é a comprensión lectora, non sei. Pero aí o que ponía era que mentras non houbera un técnico encargado do departamento, un técnico asignado ao Concello, como lle queira chamar, funcionario que vostede queira, ese procedimento iba a estar iba a retrasarse. Iba a paralizarse. Non a paralizarse, non, porque vostede o que non conta é que no outro punto ponía que había un plazo de 45 días para sacar o tema RPT. Que pasa? Que nin o... Cumpriu? Que? Iso non está cumprido. Pero estamos neso. Os 45 días, onde están? Os 45 días son un pouco máis de días, porque Ah, vostede sí. sabe de adaptarse aos procedimentos. O que pasa é que vostede o que non pode dicir é que un non cumple e outro sí. E non que non pode contar mentira a un, manipular a información según a vostede lle corresponde. E non lle vão a dar máis bola. Os Se puntos vostede están quere contar que escritos, vamos a manipular, pois conte o que queira. Xa se verá cando salga, se traiga peno, a ver o que lle conta despois a xente, se manipula. Non, se o trae, eu estou lle preguntando aquí, vai a cumplir ese compromiso ou non o vai a Que cumplir? compromiso? O compromiso de paralizar ambos documentos hasta que este o funcionario de carreira. Non hai ningún compromiso para paralizar o procedimento. Si o que vostede interese. Non hai ningún, o sea, non siga divulgando que se está paralizando, porque precisamente é o contrario. E o que se está facendo é, ahora mismo, houve un informe xurídico que ven favorable, e estamos pendentes de que veña a persona que ten que vir a explicarnos, porque somos un goberno novo, evidentemente, isto, ben sabe tamén o bipartito que estuvo antes, é un proceso que tarda meses, incluso anos. Entonces o que non se pode é agora exixirnos a nós en 3 meses que veñamos e traigamos a modificación do Pexón aprobada. É que hai que ter un pouco de... Eu só me refiro ao que está firmado, O que está firmado, por que non comenta os outros 21 puntos? Non lle interesa comentalos? Comenta. Eu podo comentar calquera punto. Estos é os que traigo eu dentro da miña liberdade Bueno, pues de expresión. vostede siga divulgando, siga manipulando información e xa veremos como lle vai. Increíble. Vale, a última pregunta que xa lle vou a facer. A primeira obra anunciada e priorizada polo seu goberno e financiada na súa totalidade mediante unha axuda nominativa da Xunta de Galicia, concedida personalmente, diría eu, por Diego Calvo, consiste na mellora do pavimento e creación de beiras rúas da rúa onde vostede vive. Podería dar unha explicación sobre a solicitude e justificación da elección prioritaria desta obra, porque políticamente non parece moi ético que a primeira obra súa sexa a súa rúa.
¿Dónde está o empadronado? ¿Dónde vivo eu? Non sei, non é a súa Acabo obra. de dicirlo. Sí, Acabo de sí, dicirlo, sí. pues infórmese antes. E ao mellor eso ten unha justificación, porque as cousas non son como vostede quere contar, as cousas son como son. E o proceso é un convenio con uns cartos que había, e a final de ano, sempre hai cartos nas nominativas, vostede tamén as levou de Diputación. E hai unha nominativa na que corría presa facer, invertir os cartos, e había que buscar algo no que non fixese falta informes sectoriais. Por qué? Porque se pedíamos informes sectoriais non daba tempo a executar e a ter todo justificado para o día 11, 10 ou 11, non me acordo, para o día 10 de diciembre. Entonces, buscouse. A primeira alternativa non foi esta, foi outra, pero encontramos que o problema que era un servicio de instalación, non era unha obra. Entonces, despois, a todo correr, porque deronnos moi pouco plazo, porque había que gastar os cartos, había que justificarlos, había que facer a inversión, e máis saliu de persoas dentro, porque pedimos opinión. E dixemos, pois ali hai unha beira pois podemos facer aquilo que falta informe sectorial. Paramos co técnico, e estuvo toda esa noite elaborando o proxecto, sacando fotos e todo, e foi eso que se fixo. O sea, é así, a verdade. Se vostede quere contar que é da miña porta, a miña casa, nin teño casa, nin teño porta, nin vivo aí, nin estou empadronado aí. O sea, que siga polo seu camiño. Eu pregunto yo. E usted contesta. Xa está, hasta aquí. Nada, eu incidindo un pouco máis sobre a modificación puntual do PSOE, que plazos manejades para traerlo ao pleno? Tivemos informe da asesoría xurídica favorable para aproximadamente un mes. Tuvemos reunión co arquitecto encargado para que nos explicara un pouco que eran as modificacións que contemplaba, porque nos non tiñamos nin idea, porque acabamos de chegar e non sabíamos ben en que hacia onde iban orientadas esas modificacións. Entón, agora estamos aí tocando un par desas modificacións, e dando unha volta. Antes de tener o pleno, eu quería incluso reunir os grupos. Ao mellor, non sei se todos os conscientes, os portavoces e todo, das modificacións, pero sí que creo que se algo que vamos a traer aquí, algo que vamos a probar, pois o mellor é que entre todos o vexamos. E nós, como estamos aquí no goberno, queremos dar a dous puntos un toque. Cales son eses dous puntos? Unha era un cambio de ordenanza, non me pides que te diga a ordenanza, o 2 por o 3, bueno, que o tema, a ver se me explico, que os usos turísticos había unha delimitación, que era usos turísticos en Caña Alcalde Fernández, eso viña como eliminado, digamos, na modificación, o sea, abríase a veda, digamos. Entón, nos falamos con Alfonso para dar unha volta a eso. E máis a outra é o tema dun edificio da Anchoa, a ver se dá, non dá. Vale. Pero antes de traerlo a pleno, vamos a reunir, creo que o consigo oportuno os grupos. Para que é un plazo estimado de manejar? Non sei, pero que sabes que o pequeno ao final. Eu, a ver se para febrero, para o seguinte ordinario, se se pudera traer, sería... Un plazo razonable. E despois un robo. A senda peonil que sube ao faro, agora con estas fortes chuvas que ten últimamente, sobre todo no tramo de Cabanas, hasta o almacén do Concello, está bastante deteriorado. Sería que se lle daran un repaso. Aí o que se fixo foi chamar os do Xacobeo para que viñeran a desbrozar e a sacar as malas ervas ao redor das madeiras que delimitan a senda. E sí que fai as chuvas bastante torrenciales que hubo un miércoles fai un mes, non me acordo que miércoles foi, sí que foron bastante caóticas, hubo bastantes problemas en todos os veciños en particular, bueno, un desastre. Creo que aí sí que se deteriora eso, e máis varias pistas no monte, máis do que estaban, pero bueno, entón eso temos planeado meterlle mano antes do arreglar pistas no monte, incluído tamén na senda, antes do, bueno, pois da temporada alta, digamos, antes da Semana Santa, pois quizá neste semestre primeiro de 2026. Xa para rematar, facer un inciso á intervención de
de Aure, de Alternativa dos Veciños, que cando empezaron a gobernar as obras do polideportivo xa estaban comezado. Non, estaban Estaban comezando. Estaban comenzando. Sí. Levaban meses xa. No, meses non. Sí, meses sí. Sí. Ah. Pero muchos meses, ¿no? Pero bueno, estaban todas. Nada máis. Vamos a ver, a primeira. Están ofertando nas redes un transporte a domicilio de ida e volta para acudir á casa do maior de Pilar. Creo que son 4 prazas, non? No, a de transporte 4 poñía, creo, pero bueno, me dera que vou. Bueno, a miña pregunta é se xa está aberta a casa. Non. E fixeronse obras dentro, alguna obra? Acometeronse Vai se pintar a casa, por fora? En principio non. Non é porque unha pinturinha. agotaron todo o crédito no que a reforma da Xunta de Galicia concede uns cartos á cooperativa mediante o procedimento deles. 15.000 euros, creo que son, non? 15 Por casa. 15, arriba foron 15 más 15, o sea, en su arriba, aquí foron 15, dixéramos, eu propuxo, eu dixen que había que acometer o pintado, pero se acometemos o pintado non nos dá para adecuar ao centro, digamos, o sea, era enviable, non dá. Bueno, entón, non se sabe ainda cando vai abrir. Non, precisamente, hoxe fomos co técnico a revisar. Para a semana teñen que facerles a súa justificación, entonces a partir de aí creemos que xa vai todo máis ou menos, quizás enero, non sei eso. Vale. Outra, inaugurouse o mercado mariñeiro, pero para cando está o traslado dos placeiros? As placeiras abrir ao público? Temos reunión o martes ás 7 ou 8, non me acordo, espera. Martes que ven, martes a las 7, martes a 7, temos reunión con eles para os peixeiros. Sabese cantos trofeiros vai haber? Os que hai xa, non hai ninguna solicitud. Non chegou ningún. E para cando vai ser a inauguración do mercado cultural? Tampouco sabe. Que? O mercado cultural había unha fecha de inicio, estaba inaugurado dende abril ou algo así. Quen inaugurou? Eu non. Inaugurouse co uso. Ai, para o uso sí. Co uso Para o inaugurouse. uso sí, agora está aí baile Claro. os domingos, solamente lle falta facer bingo e despois xa lle fan a competencia a Casa do Mar. Co seu uso inaugurouse en novembro de 2024. O uso, pero non como Inaugurada. Non somos tan... Como foi unha cousa, Non somos tan un proxecto deso. do BNG e tal, a mellor por eso non queren Non. inaugurar, non se inaugurou oficialmente. Non lle correspondería a iso, bueno, xa ben Diego Calvo a observar. Bueno, pareceme ben que e, bueno, tanta crítica que había co dichoso mercado cultural, que non é unha casa de cultura, é un multiusos, como lle queres chamar, un mercado cultural, que é para o que se está utilizando. Bueno, de novo voulles a preguntar, porque xa lle preguntei tamén ao anterior goberno, e seguimos igual, se as conversas que tivestedes con Patrimonio, se hai, vos dou alguna solución para o da Capela do Bom Suceso. Mañán, viernes, entregan o proxecto ao párroco e tenemos que actuar, que solicitar os informes sectoriais. Atenderon as nosas reivindicacións, as nosas peticións, Patrimonio. Sí, bueno, era o que é o procedimento, é facer os proxectos, levarlos ao patrimonio, informe sectorial que contesten e comenzar as obras, buscar financiación. Non saben nin que vai consistir o da cúpula, solamente a balaustrada. Mañán traen o proxecto completo, mañán ademais.
Bueno, Vai por fases, creo que xa comentara. O que me comentaron a mí do tema do proxecto que estamos falando vai por fases. Creo que son 4, porque son cuantías bastante elevadas. Pero é unha restauración. Sí. Entonces, pero o que é o proxecto non o vi, foi o que me contaron. E para cando os novos presupostos? Hai que recordar que están prorrogados desde o 2023. Estamos o goberno bipartito, o sea que son os nosos presupostos. Estamos ca elaboración deles, estamos co capítulo 1, estamos pois reservando unhas partidas para as novas vacantes, que, bueno, temos conversas cando era martes, creo que había reunión con os sindicatos, martes. Para pertencer ao público e todo eso. Estamos con eles. E quería preguntar se reduciron o persoal de limpeza das rúas ou algo. Porque... Home, acabaron, depende de... No, digo porque se está habendo un cambio bastante grande, non sei se ao mellor sería positivo ao mellor facer algunha campaña ou que, porque o dos cans Sí. Sobre é todo unha as pasada, primeiras horas da mañá por la calle real. pasada e está todo feito. Pois igual hai que facer algún tipo de campaña. E bueno, no de robos, pois que quería que pasasen por as vías e as estradas do rural, porque as pochancas que hai, eu sei que hai algunhas obras que xa están proxetadas tamén de antes e que se van a facer, pero que non se pode esperar a que se pagan, se tarda como este... Non se pode esperar porque ademais... Quero dicir, porque está... Precisamente, eu acho que os coches sufren unha barbaridade porque hai... As que estaban pendientes de Hai informar baches por todos os lados. os posts chegaron desfavorables tamén. Bueno, do mesmo xeito tamén xa o preguntaron en outros plenos o das señales. Hai señales tanto de tráfico como informativas que, bueno, que están en moi mal estado ou incluso non existen xa. O sea, hai sitios que están faltan os indicadores e están a mellor os postes. O sea, que eso tamén ademais está dando unha reforma de efecto medioambiental. E, bueno, nada, quería xa últimamente, por último, facer un pouco de unha reflexión así, que estamos no Nadal, que, bueno, agora xa non hai apalpador e volven as tradicións foráneas, o Pá Noel, e, bueno, eu co do idioma tamén, porque agora o arco das luces que antes do casco urbano xa non pon Bo Nadal, pon Feliz Navidad. E nada máis. Non me fijei. En cal? Na Choa. Entón, bueno, é unha reflexión para que... Pero están apajados, xa te fijaste, está apajado. Claro, que estén apajados. Eu non vi, Ainda que este apagado, fico nesas cousas. Nada máis, gracias. Eu si teño unhas cantas preguntas, Sí. Vouches a facer. Mira, Luis, acórdase que hai aproximadamente un mes que solicitei a consulta do expediente de contratación do arquitecto que está actualmente traballando para o Concello. Seguro que se acorda porque seguramente sou o único que solicita a consulta de expedientes e demais. Logo de consultar o expediente teño as seguintes dudas. Pode resolver máis ti como alcalde ou o concelleiro de urbanismo que foi quen tramitou o expediente en cuestión. Corríxeme vostedes se me equivoco en algo. Por que invitou únicamente a presentar a oferta a un único arquitecto? Porque foi un arquitecto que facíamos falta urgentemente, entramos o 19, o día 21 acabou contrato o que estaba con anterior goberno, e, bueno, como xa levaba unha continuación de contratos, etc., pois o que fixemos foi para salvaguardar, mentre non estamos co proceso de interinaje, etc., hasta final de anos, para ter o servicio, contratouse ao que está actualmente, que acaba ahora xa. Claro, que decidiron vostedes invitar especificamente a este arquitecto en cuestión, ao señor Germán Pérez Freire. Seguro que saben vostedes quen é este arquitecto que contrataron.
É un concelleiro do BNG. Non sabía. Sabían, pero nos anos iguales Está no Concello de Sas. con que fago o traballo. Xa, verdade que o sabe, claro. Mira, Luís, ele máis membro do goberno, a contratación deste arquitecto non é casualidade, senón que foi estudiada e intencionada. Vostedes contrataron a este arquitecto para continuar coa mafia que existe no Servicio Municipal de Urbanismo e de paso para garantizar o voto de BNG neste pleno. Bastalle que a súa... Non, bastalle con unha abstención, non é complicado, sí. O promotor desta operación, o señor José Manuel Traba, é o mesmo que no ano 2000 dicía que o bipartito contrataba arquitectos amigos do BNG. Referíase ao arquitecto Vicente Rivas, que formaba parte do BNG de Vimianzo e que facía proxectos para o Concello de Fisterra como o do mercado cultural. Isto dicía o Traba, está aquí. Arquitectos amigos, no ano 2020. Isto, xertivo. Claro. Hai unha diferencia. No, a diferencia Que era, podían ser amigos porque estaba gobernando o BNG. Ahora o propio José Manuel Traba que contrata directamente e de xeito ilegal. Non contrato. Non contrataste. No. O concelleiro de BNG, neste caso mesmo un concelleiro do goberno de BNG do Concello de Sas. Isto xa é demasiado. No, non é Xa verdade. ser do PP. Claro, sí. Sí, claro, é ser do PP. E o BNG, claro, a isto non diren palabra, permanecen calados. Aquí en Fisterra non sacan os rulos de papel que as facturas ilegais, tal e como fan o Parlamento de Galicia. Por que será? Calan e otorgan. Miran... Estás me preguntando a mí? No, estou falando o que pasa. Estou dicindo o que pasa. Claro, vos tú decides porque... A obsesión do arquitecto... Claro, no, pero o arquitecto é que era o BNG. Sí. Do BNG. Está de concelleiro. Está de concelleiro. Home, a ver, ti crees que isto que é ético e que é moral? Que veña un concelleiro A BNG. que veña un concelleiro do BNG de arquitecto para o concello, aquí, para Fisterra. Presentouse como o único que se presentou. Fui especificamente a coller a ele, non? A este que está aquí. Por que será? O mellor argumentei no eu, non? Non sei. Pode ser. Basta non o conocía. Pode ser. Pode ser. Aquí en Fisterra, nin Óscar Ilso, a parlamentaria da Costa Morte, nin Ana Pontón, nin ninguén. Que decir xa os demais concelleiros e grupos que andan por aquí? En fin, ninguén di nada. Calan a buquiña todos e todos otorgan. Claro, nunca... A ver, todo isto é un escándalo. E ainda máis escandaloso que a Secretaría de Intervención Municipal non dé traslado destas situacións á Fiscalía. Nós imos denunciar esta situación onde corresponde, e logo non digan que non lles avisamos, e que somos malísimos, por certo, malísimos por facer o que corresponde, defender a legalidade e a honradez. E a transparencia, sí, na administración pública, e a transparencia. Claro que sí. Como faceste? Non, ese día de carácter. Non sei, non me contestas a nada desto. No, era o que lle Ah, decía. Era o que lle decía. Había moita necesidade, levábamos de que tiña xente. Si crees que isto que é normal. É É normal o que está. un contrato menor que acabou en decembro é para salvar e dar o servicio a xente. Eu non conocía a Germán. De feito, non, porque non conozco ningún outro. De feito, ojalá conocer, porque quería cargar un par de proxectos e non son capaz. Ainda non encontro un que faga os proxectos rápidos. Arquitectos amigos, non? Non. Bueno. Vouche preguntar tamén sobre a obra da Rúa Mixerica. No referente ao proceso de licitación, é moi chamativo que as tres empresas invitadas ao procedimento, dúas delas presentaran a mesma oferta, pero exactamente a mesma. Coinciden hasta nos céntimos. Que temos que pensar isto, que tamén é unha empresarial. Entón, así,
Pero claro, a empresa que presentou a mellor oferta económica foi a empresa do Gando, 90 euros menos que as outras dúas que ofertaron totalmente a mesma cantidad. Aquí está claro que non estamos diante dunha coincidencia, senón que todo parece que foi preparado para darlle a obra a esta empresa. Cando puxo ao exalcalde José Manuel Trago frente de obras e urbanismo estaba claro que iba a pasar o que está pasando. En conclusión, o que pasou sempre neste concello. Ainda te podes rir, se queres. Luís, por este motivo non cumplistes co acordado e firmado. Porque se eu estaba no goberno non iba a permitir ilegalidades ni mafia. Por certo, teño aquí os decretos onde están as cuantías ofertadas por cada empresa invitada. Eu non falo por falar, senón que aporto os datos. Tenemos aquí. Tenemos especificado, bueno, vos os sabedes, pero para que quede aquí. Excavaciones POSE, 37.571,80. Bueno, aquí casualidad, construcciones y obras Andújar, 37.571,80. A mesma cifra. Exacta, hasta en céntimos. E a do señor Ogando, a Colabre Constructivos, Ogando, 37.482,03, 90 euros menos. Vale. Estes son Isto é que casualidade, isto pasa así porque... Por que? Son invitacións que se fan e as empresas contestan como consideran. Poñen o mesmo precio, as dúas que puxeste, pero céntimo por céntimo, tal, e vai ahogando, e métenos, sabes? Eso que tal. Os 90 euros e xa quedamos como ahogando. A ver se non se volve a sonar outra vez a operación orquesta neste concello. Sí que era como quedou a outra. Como xa pasou nestes casos. Volven a coincidir os mesmos músicos están. Sí. Pero nin a xuicio. Hai fuentes a xuicio? Non. Pois ten cuidado. Se vas ti de director de orquesta... Pois ten cuidado. Ten cuidado se non vas a xuicio. Porque pinta mal, que pinto que queira. Como podes decir que pinto que queira, bueno. Vamos a ver, ese é o tope de cantidad. Que? Que tope de cantidad? Non me llaman por o tope. Van polo tope, poñen xa o tope que teñen, non hai Se me parece moi ajustada a obra de cartos, porque estará moi ajustada, fanche eso. E se non poñerán seres de acordo. Por favor. Que vos facedes? O Ayuntamiento tramitou 3 invitacións. Cada vez nos tramitan por Sí. No, sí. O Ayuntamiento tramitou 3 invitacións. Presentáronse 3 ofertas. Cumpriu con todo na plataforma de contratacións del Estado e agora vai a onde queiras. No, eu vou quero estou escollendo o que vou facer. É verdad, faz o que? Claro que vou facer o que queira, no, eu vou ca legalidade. Eu se ti falas cousas mal, vou ir a donde teño que ir. Iso non é mal. No, porque, bueno, estou te avisando o que faz este tipo de contratacións que non é normal, non é normal isto que faz. Porque xa te sabes. Non é normal. No. Pero fixen a ser. Como a ninguén se le Pero dá, fixen a que ser. era fixo o alcalde. Pois non sería o Ah, ti alcalde. non estás de concejal do Está de urbanismo. concejal que significa? Pero non estás de concejal do urbanismo. Sí, Quen as firmou? Eu firmemos. Non sei, quen as firmou? Firmaste ti? Pero non ten expediente aí. Firmaste Non ti? ten expediente aí, listo. Sí, pero firmaste ti ou Non non? ten expediente aí. Estou te Quen preguntando. firmou? Estou te preguntando. Quen as firmou o Mira o alcalde ou ti? expediente. Mira o expediente. Quen as firmou o alcalde ou ti? Además a mí non me tens que preguntar nada. Pregunta yo ao alcalde. Ti estás Aprende. aquí como concejal. No, como concejal non tengo que contestarle a nadie. Chama obra teu. A nadie teño que contestar. Aprende. No, aprendí ti. Pide, pregunta. A mí no, señor. A mí no. A mí no. E contestas A mí queres, no. cala a boca. E se non preguntas yo por escrito ao alcalde. Si non cala a Ese boca. procedimiento, xa que sabes tanto de procedimiento administrativo, a mí non Sí, ten nada que preguntar. claro que sei. Si queres contestar, contestas, e se non Pues cala a non te boca. contesto. Fuera. Non contestas. Arrascabas ti. Bueno. No, pues si é caso. Usted ti. Eu Pues es caso. Siguiente. Siguiente, vou seguir preguntando. A modificación da RPP para crear a Praza Arquitecto Municipal.
Perdeuse este documento, que lle pasou, Luis? Estamos neso. Aí está neso. Non se perdeu, pero vai a traer a pleno ou vai seguir contratando ilegalmente? Vaise traer a pleno, estás neso. Pero vaise traer. Xa pasaron, sabes que... Já pasaron, eso pasou, non se condiciona. Estamos a 120 días e había un acuerdo que ti firmastes comigo. Os 60 días, a contar despois do pleno, ibas a traer aquí. Vaise traer. Pero por que non se trae? Vais a traer... Porque eso está listo. Está listo. Se cala a boca que non traes, non podes falar. Ti sí. Eu sí, portavoz. Ti non, porque ti non te... Pide a palabra ao alcalde e falas. Ti non estás aquí de portavoz de cousa ninguna. Non tens nada que falar. Non, eu non te estou dicindo que cala a boca, eu te estou dicindo que ti non tens que a cuestionar aquí nada do que estou falando eu. Bueno, isto xa o que lle digo. E pois mira que isto, o que antes de nada aprobar é a RPT, iso é o que hai que facer. Antes de cousa ninguna, traer aquí a RPT e aprobala dunha vez. Non a traes porque non queres, non me veñas a min co de sempre, non que o tema de que está en proceso selectivo para facer interinajes e demais e demais. Non veñas con rollos, Luis. Ti trae a RPT aquí para aprobar. Por iso afirmastes comigo. Pero vaise traer. Mas creo que non a traes. Os plenos pasan, o tempo pasa, e nada, non se fai nada. Bueno, eu penso que isto que pretendedes é aguantar así hasta as próximas eleccións e despois de que consegades e a lo mellor o tendes en mente a maioría, pois contratar e non modificar a RPT e contratar o arquitecto. Este me gusta, este para aquí, como pasou sempre aquí neste concello. Esa é a pretensión vosa, porque se non collías, está firmado, traíalo aquí. Vaise traer. Traíalo aquí. Bueno, outra pregunta con referencia aos contratos legais. Tes pensado cumprir o que asinamos a legalizar a situación de todos os contratos de servicios e suministros que se atopan en situación ilegal? Estánse elaborando dous pliegos. Vai cumprir ou vai seguir coa aprobación de prevaricación e malversación de fondos públicos como os seus antecesores? Vai seguir igual? Estás elaborando dous pliegos para dous contratos. O que non se fixo en non sei cantos anos non dá tempo en... As facturas que pagaron non sei se funcionaron. Claro, pero vais a facer. O secretario que te informa cando pagas esas facturas ou pretendas pagar esas facturas, que che vai informar o secretario que tes aí ao lado? Favorable ou desfavorable? Non tes medo para iso? Non, porque é algo que está... Eso informache desfavorablemente ti, ostras, pues... Para que o Concello siga funcionando esas cousas, para eso non. Para que o Concello siga funcionando nese aspecto hai que levantar o reparo, porque estáse cos pliegos de elaboración de dous contratos de suministros. Eso non tes medo, que ir á justicia, nin nada, nin que... Non é igual. Nada, non é igual. Non é mesmo, é parecido, pero non é igual. Ele informa desfavorable, ti vas e levanta reparo, non? Xa está visto o que vas a facer é o pensado que tes. De traer a pleno o que tes que traer e os compromisos e os acordos que se firmaron, pásalos polo... É verdade. E, bueno, por último, xa das ordenanzas reguladoras de protección de vías e camiños municipais, xa que elaboramos con moito traballo unha ordenanza reguladora de protección de vías e camiños municipais e finalmente se aprobou neste pleno, agora polo menos poderías facelas efectivas. Pregunto eu, requiriu si aos empresarios do sector da madeira o depósito da correspondente fianza? Por ahora non se ten constancia de que houbera neste tempo actividade extractiva de madeira. Estás a solicitar os correspondentes permisos para o corte, saca e transporte de madeira? Non se ten constancia por ahora de ningún madeirista que fixera ese tipo de traballos. Nin por parte deles a solicitude, nin por parte de particulares, nin por parte de ninguén que ahora mismo poda informar que fixeran esas actividades. Bueno, pois sí. Eso dunha vez que están,
¿no? Hay que Se ser- aprobar, pues hay que Eso- llevar a cabo. Eso está claro. Eso é máis. Bueno, non teño máis preguntas. Gracias. Vale, gracias. Pois levántase a sesión.